A estas alturas do conto supoño que xa sabes que no Día das Letras Galegas 2026 celebramos a Begoña Caamaño. E se non o sabías, pois agora xa o sabes. E ti dirás, pero que fai Alba contándome isto na canle da Real Academia Galega? Pois mira, veño facerlle competencia a túa profe de galego, pero con agarimo, Ao longo destes meses imos pasar por aquí eu e outras moitas creadoras e creadores de contido para que saibas máis de Begoña Caamaño e tamén todo o que hai detrás das letras galegas. Pero imos ao que importa. Quen era Begoña Caamaño e por que merece tal mención? Xornalista e escritora nada en Vigo o 14 de outubro de 1964, exerceu en distintos medios e colaborou nunha morea de revistas e publicacións, sempre cunha mirada activista e feminista. Nos seus máis de 25 anos na radio, fixo oficio e fixo país, información, cultura e defensa do público. Ela mesma falaba da necesidade de termos unha radio para un país, con rigor e unha lingua viva. Mais iso non é todo, e aquí ven o mellor. Escribiu dúas novelas que lles dan a volta aos grandes relatos clásicos. A primeira é Circe ou o pracer do azul, unha relectura da Odisea pero desde a mirada das mulleres. E sí, Circe e Penélope teñen unha relación epistolar. Por carta, sí, por carta. É o que ten non ter WhatsApp. E nesa correspondencia van tecendo a amizade, a aprendizaxe e unha alianza que non vai de quen queda co heroe, senón de facerse libres e elas tamén navegar. A segunda, Morgana en Esmelle, é unha ollada contemporánea ao poder da ética a partir do mundo artúrico. O rei Artur, os cabaleiros da Táboa Redonda, o Santo Graal, Excalibur... Daste conta? E debaixo de todo ese decorado mítico, a pregunta é ben vixente. Quen move os fíos? Quen manipula? E quen paga o prezo? Camelot nunca caeu por culpa de Morgana. Dúas historias para pensar quen manda, quen cala e quen paga as consecuencias. E todo isto arrinca cunha pregunta ben concreta. Eso que contou Homero non foi verdade? Non, ese Homero non. Este, o da Odisea. Sóache, o de Ulises, o que tiña a Penélope tecendo mentres agardaba por el. Non sabes de quen falamos? Pois con máis motivo debes ficar. Se todo isto che soa a chinés e perdeste máis que buscando a iota no abecedario galego, tranquilidade, que para iso estamos. Vimos poñercho doado, pezas curtas, conversa e moito que pensar. Premio na ligazón da Real Academia Galega e sigue navegando con nós.